a todos e a todas. Para min é moi simbólico estar hoxe aquí nesta praza onde hai máis de 5 anos comenzaba a Revolución Democrática do 15M. Nesta praza comenzamos a imaginar o cambio político que hoxe se está a producir. En aqueles días había políticos do PP, tamén do Partido Socialista, que nos decían, bueno, as demandas do 15M están moi ben, pero se queredes cambiar as cousas, tendemos que presentar as eleccións. Pois ben, aquí estou, nesta praza, me presento as eleccións, se eles non queren cambiar as cousas, xa o facemos entre todos e todas nós. Os poderosos lles preocupa en Marea, lles preocupa en Marea porque non somos un partido máis. Non somos a consecuencia dun proceso de acumulación de forzas que se ven dando na sociedade. Somos gracias ao 15M, pero tamén o Nunca Máis, as marchas da dignidade ou non a guerra, as mareas en defensa dos servicios públicos e a tantas outras loitas. Somos o resultado dos consensos que emanaron da xente. Somos o país que vimos imaginando todos e todas aquelas que durante estes anos nos posicionamos en fronte dun modelo que perxudica a maioría social, beneficiando a uns poucos que utilizaron as institucións no seu propio beneficio, que fixeron das institucións o seu chiringuito. Somos as que dixemos basta de corrupción, basta de portas xiratorias, basta de sobres e basta de presidentes amigos de narcotraficantes. Os que dixemos basta... Os que dixemos basta desta democracia de baixa intensidade, que non imos a seguir permitindo que as decisións máis importantes, as que máis afectan as nosas vidas, as estean tomando señores agochados en consellos de administración de grandes empresas. Porque se queren gobernar os directivos de ENCE, de FENOSA ou de PEMEX, o que teñen que facer cando goberne en Marea e exista unha democracia real, lles diremos, vale, está moi ben que demandedes seguir expoliando o público, pero se queredes gobernar, vos vades a ter que presentar a unhas eleccións. Hai un proceso de cambio en marcha que xa é irreversible. O cambio veu para quedarse. O que se dirime estes días en Galicia é se os poderosos van a poder gañar algo de tempo. En esa loita desesperada por gañar algo de tempo, o Partido Popular está facendo dúas cousas. Unha é facer promesas que non van a cumprir, porque xa sabemos que non cumpren, xa non nos pillan por sorpresa, e a outra é xogar a estrategia do medo. Outro día presentaba o Partido Popular a súa campaña aquí en Pontevedra, na Praza de Touros, que é curioso que utilicen un lugar de tortura para iniciar a súa campaña, é moi simbólico tratándose do partido que leva torturando a nosa xente todos estes anos. E nos chamaban radicais e extremistas. Nos chaman radicais extremistas, nos chaman botiburrillo de cousas, utilizan distintas fórmulas para instalar o mensaxe de que son eles e o caos. E todos sabemos que eles e o caos é o mesmo. O caos son as políticas do Partido Popular. As políticas que trouxeron máis paro, traballo máis precario, máis emigración, máis pobreza, máis exclusión e máis desigualdade. O caos son os autónomos e pequenas empresas que pechan. A destrucción das caixas de aforros, os enfermos de hepatite C que morren por non ter acceso aos medicamentos, as vítimas do Albia que agardan xustiza, a xente que botan das súas casas, o negocio coa sanidade e as listas de espera, os recortes na loiza contra a violencia machista, con Feijó se duplicaron e case triplicaron as mulleres asesinadas a mans das súas parellas ou exparellas. Os montes queimados pola falta de prevención e pola privatización dos servicios de extinción. Con En Marea, o lume vai deixar de ser un negocio, tanto para a empresa de extinción como para ENCE. A destrucción dos nosos sectores productivos. As políticas das xuventudes sin futuro. Xa son máis de 160.000 mozos e mozas que tiveron que emigrar de Galicia dende 2008 en busca dun futuro mellor. Dos nosos maiores sin acceso ás axudas á dependenza, da destrución do Monte da Fracha coa construción da A57, ou da prórroga de ENCE coas portas xiratorias, onde exaltos cargos do Partido Popular entran no Consello de Administración e, a cambio, o Goberno lles concede unha prórroga de 60 anos máis. Temos que recordar que no momento da privatización de ENCE, Carlos del Álamo era conselleiro de Medio Ambiente do Goberno da Xunta do Partido Popular e Isabel Tocino era ministra de Medio Ambiente do Goberno do Estado do Partido Popular. Dúas persoas determinantes na privatización de ENCE, unha privatización que se fixo a precio de saldo que remataba a súa concesión no 2018 e despois de que estas dúas persoas entren no Consello de Administración da empresa, un goberno en funcións que non ten lexitimidade para facelo, lles regala a custe cero 60 anos máis de explotación, no que se convirte en
un negocio multimillonario para os directivos da empresa e para os políticos corruptos que formaron parte desta trama. Tamén tratan de vender que a eles lles cadran as contas. Sí, lles cadran as contas a costa de triplicar a débeda pública, a costa da precariedade da vida da xente e a costa do deterioro dos nosos servicios públicos. Lles cadran as contas, pero se olvidan do máis importante. Se olvidan do presente e do futuro dos galegos e das galegas. Porque Galicia é a súa xente, Galicia somos os galegos e as galegas, e non os privilexiados e as súas empresas. Nos temos un proxecto de país e a nos tamén nos cadran as contas, pero as nosas contas van coa xente dentro. O noso proxecto de país ten un programa económico onde a economía está ao servicio da xente e non a xente ao servicio da economía, que coida da nosa xente e non dos intereses das multinacionais. Estivemos moitos anos pedíndolles que cambiaran, moitos anos pedíndolles que corrixiran, e eles non cambiaron. Agora xa lles decimos que se fagan a un lado e que deixen paso ao cambio político, que deixen paso á xente, que deixen paso á soberanía popular. Porque non pasa moitas veces na historia que a xente sencilla poidamos gañar unhas eleccións. E agora o temos ao alcance da man. Faltan poucos días para poder acadalos. E temos que involucrarnos todos e todas. Temos que falar coas nosas familias, coas nosas veciñas, coas nosas amigas, coas nosas compañeras de traballo. E decirlle que a Galicia que queremos todos e todas é a Galicia de En Marea. Que xa coñecen o resultado cando gobernan eles. Que se sumen a esta onda de ledicia e de ilusión polo cambio. Que xa acadamos en varias cidades e vilas e agora oímos acadar na Xunta de Galicia. Hai un proxecto de cambio, hai un proxecto de cambio político en marcha que é irreversible. Hai unha Galicia nova que ven. Adiante que a xente decente estamos a facer historia. Adiante que podemos gañar, adiante que hai marea. E agora dou paso á compañeira Carmen Santos, cabeza de lista pola provincia de Pontevedra.